O segundo prato era lentellas con touciño. E estaban crúas as lentellas, estaba cru o touciño e a auga era como auga chirri, é dicir, bazofia pura e dura, non? Foi devolto pola totalidade dos usuarios, según constataron as familias. Ben, cando se realizou o reparto de empanada, unha empanada que traían dende a estrada, debeuleve dar mal, deberon metela quente e entón estaba non só branda, senón que o contido da empanada cun aspecto deplorable aspecto da empanada e con pouca carne que se ve mellor, perdoade, nesta segunda foto, é dicir, unha empanada branda, en malas condicións, posiblemente co deterioramento lóxico de pasar horas nas cámaras e posiblemente procesada con días de antelación. E isto ten unhas consecuencias para a saúde. Ben, non sei se lles pasou desapercibido os elementos onde os nenos, mozos e mozas, comen plástico. Entón os pais, claro, din, claro, os plásticos, o quentar a comida, collen sabor. Nos dicimos, isto é que a toxicidade dos plásticos entra nos alimentos e hai que ver as recomendacións da Organización Mundial da Saúde e as leis que protexen os alumnos. Este é plástico frágil que rompe. Esas partículas pasan aos alimentos. É dicir, hai outro detalle, pequeno detalle, as botellas nas que beben os alumnos e quedan con contido non as tiran, gárdanas para que o luns seguinte as podan volver consumir.